O baião é unha danza que se pode bailar individualmente, por parellas libres ou por parellas en grupo. Entón, na primeira parte do baião imos bailar rumba. A rumba que xa explicamos no glosario que se faría do seguinte xeito coa parella. Entón, sempre o facemos en espello e podemos dar voltas, podemos xogar sempre coa parella, iso é a gusto do bailador. Na primeira parte facemos isto e na segunda parte hai uns xestos que acompañan a letra da canción que nos vai a cantar Monse. Primeiro facémolo despaciño, entón sería ai. Este é o xesto do ai e logo vamos a movernos, a mover a cadeira. Que me meneo, que me rebolo. Que me rebolo, imos facer círculos coa cadeira. E despois imos dar o brazo á parella, o brazo dereito, Nos brazos do meu amor, e o brazo esquerdo. Xa coa parella todo. Ai, Cadeira. agora que me meneo, que me rebolo. Brazo Nos dereito, brazos do meu amor, cambiamos de lado. ai, agora que me consolo. e aquí remataría. Voltaríamos outra vez á rumba, podendo, si queremos, cambiar de parella.